A provincia de Ourense ten muchísimos balnearios. Hai o balneario de Preseiro, hai o balneario da Arnoi, hai... No sé, si es que tenemos mucho que ofrecer. Oh, nada, eso é perfecto. O termal aquí na Galicia, en Ourense, eso fundamental. Se non ten a tensión baixa, senón que teña cuidado. Os contrastes de calor e frío, un masaxe así, relaxante, así. A verdade é que menudo plan para Esperanza, vai volver máis veces segurísimo. Despois de tanta festa, toca un pouco de relaxación. E diso os galegos tamén sabemos. Dende hai séculos, o noso país aproveitou os beneficios das augas termais para desconectar do traballo e tratar doenzas do corpo. O Ribeiro é un enclave de turismo termal que onde o que prima é o benestar. Se con esta experiencia a Esperanza non se fai galega, imos aviados. Quixen elexir este concello, que é o concello de Cenge, na provincia de Ourense, porque aquí, en toda a provincia, hai moitas augas termais. E xurden, de repente, mira, estás vendo aquel humo? Que significa el humo? Pois porque está moi quente, en contraste co río, pois claro, ao final evapora. Esas son as augas que utilizan aquí, neste balneario de Laias, para os tratamentos dermatolóxicos. Sí, vendo Mira, todo y este los río, mira os patos, patiños aí qué bonitos. nadando. Sí, Pero sí. fíxate, Pero mira el humo. Sí, sí, sí. É impresionante, Sí. Temos unha riqueza Ya, moi grande. porque es que por aquí a lo mejor como está caliente el agua, Claro. estas escaleras, Claro. porque se baña la gente aquí o qué? Pois non o sei. Puede É unha ser. boa pregunta, porque dende logo es que escaleiras temos. Non sabía, non, que en Cenge, pois neste concello houbera estos afluentes de dentro da terra, non, que xurden con esas temperaturas. Bueno, pois que saibas que estas augas, dependendo da zona, pois son boas para determinadas patoloxías, unhas para os osos, outras para a pel, e a verdade é que hai moita xente, moito turismo que ven aquí a esta zona precisamente para estas augas, as augas de Cenge e as augas pois da provincia de Ourense. Sí, sí, esto es un remedio milenario, porque yo creo que termas las había desde las de Caracalla. Aquí Ademais de recuerdo. verdade, de Roma. Sí. Los romanos ya se hablaba de las termas como una cosa normalísima. Debían de haber sido descubiertas las propiedades de las aguas calientes que emanan de la tierra con mucha antelación. Pois imos descubrir moitas cousas, Sí, tanto y tanto. Xa verás, Sí, vas sí. quedar namorada de Pues Galicia. seguro, Sí. seguro. Deixo-te o mellor para o final, porque descubriches en Ribadavia cultura, tradicións, gastronomía, folclore... Pero agora vas descubrir que teñen unas aguas termais que son maravillosas. Este é Alberto, responsable de comunicación do balneario de Laias, en Cenge, unha zona con tradición termal dende os tempos castrexos. Case nada. Alberto explicaralles polo miúdo os beneficios destas augas hipertermais sulfuradas recomendadas para doenzas da pel e dos osos. E, quen sabe, igual poden facer algún tratamento. Estas augas son augas milenarias. Teñen algo así como 10.000 anos de antigüidade. Veñen casi desde o principio do Neolítico, desde a última glaciación. ¿Y qué beneficio dan estas Son augas que veñen das profundidades da terra e están calificadas como sulfuradas, non? E son indicadas para tratamentos terapéuticos, sobre todo reumatolóxicos e dermatolóxicos, pero tamén en curas de relax e de estrés, non? É dicir, E son quentes ou frías? salen dos mananciais da terra a 52 graus. Todas as augas profundas son augas quentes, e moi quentes, son augas Pero hipertermais. 52 grados es muy caliente, ¿no? Temos outro balneario que sale a 77, en concreto o balneario de Lobios, sale a 77 graus. Iso quere dicir que chegaron a grandes profundidades e que ao subir logo outra vez de cara á superficie non se encontraron demasiada rocha, subiron moi pronto e guardaron a temperatura que tiñan esas profundidades. ¿Cómo suben las aguas? Mira, o proceso é alucinante, pero é moi lento, non? As augas da chuvia e das escorrentías das montañas profundizan na terra a razón de 1 milímetro ao día. É dicir, se tú multiplicas ese milímetro por
por un ano, Sí. no ano son 365 milímetros o que percorre. Nada, Luego año, multiplicado sí. por 10.000 años te dá que as aguas recorren 3,5-4 kilómetros nas profundidades da Terra, donde a temperatura máis ou menos xa é de 120 graus, que é a temperatura de ebulición, entón esas augas volven para arriba. Nese transcurso se van mineralizando e adquirindo as propiedades as que ahora aplicamos os tratamentos, ¿no? Pues venga. Tiñamos que coller calor e a opción de balneario foi perfecta. Me pareció muy impresionante este balneario. Bueno, a historia tamén aquí é antiquísima. Falamos de 10.000 anos. As augas xa foron utilizadas por os povos castrexos. Os povos castrexos son os povos prerromanos. Aquí mesmo a Carón hai unha aldea castrexa que é San Cibrán de Las, que é un dos centros arqueolóxicos máis importantes de Galicia. E eles xa facían tratamentos termais. En concreto, tiñan no poboado unhas zonas que se chamaban furnas, e aí quentaban pedras para logo facer tratamentos de toma de calor Como saunas. seco, como unha especie de sauna, non? E logo esas pedras quentes tamén se aplicaban en masaxes, non? Por iso ahora nós temos aquí unha masaxe que é a masaxe castrexa, non? Sí que sabía que hay balnearios en Galicia, hay mucha gente que va a balnearios, pero personalmente yo no he estado nunca en ninguno. A verdade que dei abraiada. Que non fora nunca un balneario. Este é un balneario situado a carón do río Miño. Sí. Sabedes que os ríos tamén son fallas na terra, por eso aquí en Ourense hai moitas surxencias no Miño, non? Porque son zonas ¿Moitas máis... qué? surgencias de aguas. Fuentes de agua Como que surgen. manantiales, Sí. sí. Manantiales de Pero agua que caliente salen para arriba. que salen para arriba. Sí, que salen para arriba porque el calor las impulsa para arriba, ¿no? Y precisamente en los ríos, porque son zonas más permeables, donde hay menos roca, y entonces aprovechan para salir Aproveitan por para aí. sair. Nos o que facemos é unhas captacións a unos 30-40 metros donde se encontra o manancial con pozos de aceiro inoxidável para que as augas termais non se contaminen cas augas superficiais, é dicir, que non entren en contacto e conserven íntegras todas as súas propiedades, ¿no? Logo temos que, claro, como salen a 52 graus, témolas que enfriar un pouco, non? Claro. Van a unhos depósitos que están aquí nos baixos do balneario e enfriámolas porque a temperatura da aplicación por prescripción médica non pode ser superior á temperatura corporal, entre 34 e 36 graus. Y esto de las aguas termales pues tiene propiedades curativas y eso se sabe desde hace 1000 años o más. Bueno, xa que estamos a falar de tratamentos termais, pois ahora vamos a pasar ao termarium, que é a parte alta do balneario, donde tratamos de reproducir o que era unha terma romana, con diferentes espazos, e aí vos van a aplicar pois unha técnica especial. Que ben, pois que ben, que ben. Que maravilla rematar o día así. Bueno, pois vamos a realizar un peeling que da nosa marca Balneis nas mans. Ao retiralo realizaremos unha mascarilla de arroz e hidratante, regenera a piel. E, bueno, mentras tendes a mascarilla nas mans, realizaremos un masaxe de pés. Cando lle dixeron un masaxe de pés, un masaxe de maos, ali estaba tranquiliña. Agora é o momento do silencio. Non mo creo, eu calada. É relaxante, cantas terminacións temos nas maos e que ademais pasa para todo o corpo, Isto tiña que estar por prescripción médica.